presentación oficial deste oitavo maratón. Nesta ocasión se encargarán os alumnos de segundo de primaria do Sillo Burrerán, que teñen unha actividade innovadora en cuanto a aprendizaxe en relación tamén coa lectura e coa persoeiro ao que dedican as letras galegas neste ano María Mariño. Entón, Mariluz, directora do Sillo Burrerán, nos vai facer a presentación dos mestres. Muchas gracias. Buenos días. Bueno, o primeiro agradecer a Pepe e a Asociación Bagalune que todos os días, día a día, están contribuindo a cultura e a formación dos nosos nenos do hogar. O rap que van a presentar os nenos de segundo é sobre para honrar a escritora María Mariño Carón no Día da Sociedade Galega, que lle rinde un homenaxe a súa trayectoria poética. A canción contanos a súa historia, a súa vida, nace no 1907 e morre parada no 1967. Fálanos da súa forma de ser, da súa familia, dos lugares onde viviu, das súas vivenzas, da súa obra, en definitiva, contanos os aspectos da autora. Vai acompañada esta biografía dun traballo coreográfico que axuda a motivar os cativos e cativas para lograr así un maior interés polo traballo e conseguir ademais que sexa representado diante da xente, contribuindo así á difusión da cultura galega. Bueno, pois, en máis, disfrutade dos nenos e do seu traballo. Moitas gracias e ata sempre.
a darle un detalliño a cada un dos componentes deste grupo extraordinario que seguro que van chegar moi longos. De acordo? Así que un por un ides pasando, e o señor alcalde vos vai dar o seu regalo.